9 días despois do incendio que devorou un catamarán turístico na ría de Arousa, o lume volveu deixar hoxe outro susto en Augas Mecas. Pasada unha do mediodía producíase unha explosión nunha pequena lancha de recreo preto do peirao de Pedras Negras, en San Vicente do Mar. Declarouse un incendio nunha pequena embarcación nas aforas do molle de Pedras Negras. Os tripulantes, unha vez declarado o incendio, foron evacuadas pola lancha de Salamento en Playas. Unha vez asegurarse de que as vítimas estaban en bo estado, procedeuse a mobilizar os medios para a extinción do incendio. O estoupido que precedeu o lume chamou a atención dos bañistas e dos socorristas do Concello do Grove, que nese momento tiñan a embarcación en Pedras Negras. Rapidamente desprazáronse a socorrer os 4 ocupantes da lancha, unha parella e 2 nenos, que se atopaba a uns 300 metros da costa. Había 4 ocupantes, todos estaban en bo estado, saltaron a auga, non revisten gravidade. Xa foron, creo, trasladados ao PAC do Grove para unha revisión e agora mesmo xa o que está procedendo é a elevación do barco para acabar de enfrialo. A embarcación xa foi remolcada ao porto. Ali a Policía Xudicial realizará as súas pesquisas para intentar atopar a orixe da explosión e do lume. Podría ser un cortocircuito, combustible, eso queda a embarcación, despois queda pendiente a Policía Xudicial para facer a súa testemunha. Dos 4 ocupantes da lancha, Nai foi a única que resultou ferida por queimaduras de carácter leve.